ver. Levo 2 horas explicando. Como 2 horas? Canto dura o luar? Para min que o luar chega ás 5 da mañá mínimo. Mire, Non é a primeira vez que acaba o luar, empezo Galicia Noticias. A veces pisas. que xa consultei coa consellería. Teñome levantado ás 12 da mañá e está no luar ainda posto. E dice, fora coñas. Que xa consultei coa consellería, señor. Non é a primeira vez que vai ao telexornal ás 4 da tarde porque ainda está Galloso falando. Que non, escoite. Que xa consultei coa consellería, home. Que non figura ningunha licencia con nome de Parrillada Paraguai. Eu, sentindo moito, teño que abrirlle un expediente co modelo 479. 479? 479, sí, señor. E iso que é? O 479? Sí. É un dos meus favoritos. Sí, pero cal é? É xerga administrativa, non vai entender, home. Sí, a mellor entendo, dígame que non, pero por dicilo... Que non se vai a enterar, que é idioma técnico noso, que non... Entendo que sei, dígame aí, sin medo. Modelo 479. Sí, modelo 479. A ver se o entendo, que seguramente... Pois vai caer un paquete que vai temblar o ministerio. Entendiu, non? Cal era? 479. E que era? Que lle vai caer un paquete que lle vai vir a vista. Pois mira, ao final entendino. A que sí? Cago na... Bueno. Antes de empezar co expediente... Ai, non empezou ainda isto. Non. Ainda me dá tempo de Como funcionario dalle tempo tomar un calquera café. cousa. Outro café. Outro máis? Sí, outro café. Nossa. Entonces vou ao coche a polo boli, vale? Que pasa, esqueceulle? Sí, porque antes non quería vir tan cargado, entonces le dixo... No, para que vai traballar todo xunto, non. Ahora volvo, vale. O que pensan os bolígrafos dos... Igual era de 4 colores. 3, ti non, mamá, ti non, papá. Fame falta 3. Quen? Que é voluntaria? Sube aí, por favor, veña. 2 máis. Un home. Veña. Sí, ti tamén, veña, va. Yo, veña, va. Vos, aquí de pé, aquí diante, espera. Ponte aquí, ti ali. Vos, por aquí, vinde para diante, sin medo, que esta xente do público. Ponte ali, carallo. Claro, oye, cando veña, deixademe a min, vale? Vos disimulade, como de toda a vida, de acordo? Ben, perfecto, que tal? Todo ben? Dios, somos... Xa teño o boli. Ben. Tranquilo. Ben. Que... foi correndo e perdino o aire. Non se preocupe, que... non lle vai ir máis alá de 50.000 euros. Fale máis alto que non lle escoito. Sí. Máis de 50.000 euros. Pero non lle escoito nada. Que? Non lle escoito. Por que? Non escoito. Fale máis alto que non lle escoito. Que non lle vai vir máis de 50.000 euros. O expediente canto antes empece antes tomo outro café. Nada, vos cuidades, eu nada, vos nada. Que non lle vai vir outro máis de 50.000 euros, home. Ahora quedoulle claro. Hai que berrar. Momento. Fale baixo, porque os rapaces estánse concentrando, verdad? Estamos aí concentrados, chavales, veña, vai. Estamos concentrando aí os tres. Pero como o compañeiros seus da parrillada. Dios, que teima ten que parrillar este tipo, Vamos a ver, que parrillada, home. Somos lo valer de lugar. Somos lo valer de lugar. Lugar queda aquí enfronte. Entón, pues estamos aquí ahora mismo, pues... Estamos aquí... Estamos nos concentrando, no... Pero escoite, pero... Que? Somos lo valer. Pero escoite, a ver... Que? Que eu son superfan do Ballet de Luar. Pero eu recordavos, non sei, máis mozos e máis delgados. O ballet, non sabía eu. Non é por ti ni por min, eso. Non é por ni con dos nous. Vamos a ver. E despois din que a tele engorda. A tele non... O que engorda é o churrasco. É a trampallada. A tele engana. Vostede ve Luar? Sí. A que cando ve Luar, Galloso parece que é pelado. E logo non é. Galloso vai encenar aquí moito e Galloso ten un pelo como José Luis Rodríguez el Puma. Cear. Dixo cear. Dixe cear. Aquí na parrillada, claro. Cear, sí. Bueno, un momento. Cear.
ven comer o bocadillo, verdad? Cando estamos nos ensayando, ven comer o bocadillo, danos a lata, non nos deixa ensayar ni nada, é empezado, tipo. Empeza a mandar saúdos para Malpica, para Zurich, para non sei onde, non hai maneira que... Que emocionante aquí, como le de Luar, Dios. Que emocionante, non sabía que se facía aí un fronte, Luar. Sí, ten que ter cuidado ao pasar a carretera. Sí. Ten que mirar por dos lados, sempre dixo a Merceditas que a miña filla dixo, mira por dos lados que ven un coche, pápate. Eu non teño problema, a mí se me collo, pido a baixa, xunto coa ascensión, collo 3 moscosos, unha tarde libre, levoume unha e non volvo a traballar hasta despois de Reis. Lupita, te quería ser funcionario. Eso non se pode vivir, home, así. Pero, sí. Unha cousa. Sí. Pero, vamos a ver. Vamos a ver, vostede vai ao seu que nós temos que ensayar, entonces, vamos a ver, chavales, acordades como era, non? Dereita, izquierda, delante, detrás, pim, pam, pum, chascarrachas, volta, e xa... E aquí o tipo leva máis tempo no balea que nós, entonces, claro... Perdón, que? Poderíalle ensinar unha cousa? Home... Prefería que me enseñara Malén Murró, pero... Non, ese tipo de cousa. Poderíalle ensinar unha cousa. Podes ensinar unha cousa, chaval? Por favor. Sí, non? Sí. Caso é non lastimarse. Pero que carallo fai vostede, home, por favor? E logo non recorda esa coreografía. É do programa do Luar 1274. Non a recorda. Chavales. Acordados o 1274, claro. Eso quedou nos a nós grabado aí. Xa foi cando bailamos con... Como que bailamos con Farruco, acordas? Como bailaba? Acordas? Mirad unha cousa. Tedes calcetins? Ti xa nada, ti tes calcetins, vámonos poñer por fora do pantalón para parecer un balé, parecer así, metémoslo por fora. Eu non levo. Eso, ela... Estaban aí, carallo. Venga. Pero que emocionante. Parece un Belén, parece un árbol de Navidad. Deixa estar o outro, non compensa, con un xa está. Que emocionante. Bueno. Que emocionante, de verdad. Aquí co Balé de Luar. Aquí. Eu son superfan mozo. Pois tamén, vou te dicir unha cousa, Lupita. Podía ser superfan cos pés na terra onde casamos, pero cando ven do revés, ao carallo. Pero logo non sabe esta coreografía. Eu acórdome perfectamente que era 1, 2, 3, 4, volta, e encantábame porque eu sabía de memoria cando collían a rapaza no aire. E collían así. Espera, botolle unha man. Non sei se me chegará unha, pero vostede non era... Pois botolle unha. Ven para aquí que adianto. Tes vértigo. Tranquilo que eu son pequeno. Era así. Como era? 1, 2, 3, 1, 2, 3. E collían así. E collían... Unha moi gorda aí arriba ahora, moi